Chámome Estefanía, teño 35 anos e vivín 7 anos en Xenebra, Suiza. Eu criei-me aquí na Laracha e cando terminei a carreira en 2010 tiñamos, xunto coa miña parella, en mente buscar unha oportunidade profesional fora. A miña parella saiulle un contrato de investigación na Universidade de Xenebra e os dous viaxamos aló para comenzar a nosa vida aló. Nos marchamos coa idea de volver. Ao principio pensábamos en irnos un ano ou dous fora e ao final o tempo vai pasando e cada vez volvese máis difícil retornar. Cando coñecín o programa BEME, vin unha boa oportunidade para poñer unha data de saída. Apunteime no mestrado de Banca e Finanzas da UDC. Ese ano dediqueino a facer contactos no sector e ademais a certificación que eu tiña en Suiza para traballar non era válida en España e o mestrado é o título que me abriu as portas a poder traballar no sector bancario actualmente. Ao cabo duns meses atopei traballo nunha entidade financeira na Coruña, tiven dous cativos, Lois e Isabela, e a miña parella tamén puido volver, retornada, teletraballando e establecémonos aquí e estamos moi contentos. A min unha das cousas que me daba máis medo cando deixei Suiza era non saber que ia facer ao chegar aquí, deixar un traballo e comezar a buscar traballo. Pois se xa ves que un proxecto de facer un mestrado acompañado por personal da oficina de retorno que te axudan con todos os trámites, fan que esa decisión sea máis sinxela e que ao final eu creo que a tomas antes e dunha maneira máis fácil. Non cambiaría por nada a decisión que tomei de volver, porque vivir neste entorno é un privilexio, estar cerca da familia é un privilexio e oportunidades moi bonitas tamén as hai aquí.